Os recortes no ensino, contidos no Real Decreto 14/2012, parécennos injustificados, socialmente injustos e inútiles para axudar a resolver esta crise económica. Esta decisión do Partido Popular xerará máis problemas á mocidade galega xa castigada por políticas que nos condenan o desemprego e a migración. Tomando estas medidas, o goberno de Mariano Rajoy evidencia un desprezo absoluto polo ensino público. Estas medidas retratan a nula consideración que ten o Partido Popular polos dereitos fundamentais, polos dereitos de todas e de todos. Máxime, si temos en conta que esta decisión foi adoptada sen negociación sindical, sen diálogo coa comunidade educativa, sen control parlamentar e cunha invasión clara de competencias. Polo tanto, estamos ante unha decisión unilateral do Partido Popular e cun carácter antidemocrático evidente tanto nas formas como no fondo. En relación co fondo, estas medidas responden única e exclusivamente ao obxectivo do Partido Popular de mercadear cun dereito básico como a educación e beneficiar o ensino privado aproveitando un contexto durísimo de crise económica. O Goberno do Estado, en vez de garantir o dereito ao ensino de todas e todos, independentemente dos nosos recursos económicos, o que fai é aumentar a selección económica e aprobar a maior suba de taxas universitarias da historia, cun aumento que pode chegar ata o 66% e que será superior nas segundas, terceiras e cuartas matrículas. En vez de fortalecer o ensino para que o conxunto da sociedade que está a sufrir a crise económica non se vexa privada de dereitos, que é o que fai o Partido Popular? Reduce o orzamento para bolsas e axudas ao estudo e endurece os criterios académicos para a concesión destas axudas. Ao mesmo tempo que reduce a oferta mínima de bacharelatos nos centros, pasando do mínimo de dúas modalidades impartidas a unha, diminuindo a oferta nas vilas e nas zonas rurais e aumentando o tempo e os custos de desplazamento das e dos estudantes. Así, o Partido Popular fará recaer os custos do ensino ás familias, sabendo que traerá consigo a exclusión das fillas e dos fillos das traballadoras e traballadores. Co cal, o acceso á formación, especialmente á formación superior, en vez de ser un dereito, convertirase nun privilexio accesible só a aquelas persoas que o poidan pagar. Un privilexio para unha élite, mentre o resto son simple man de obra barata, sen cualificación, sen formación e, polo tanto, sin dereitos. Como vedes, o Partido Popular ten un deseño moi claro baseado nunha maior privatización, en máis elitización, máis clasismo e máis negocio para os de sempre. Prefiren sacrificar os dereitos dunha maioría para o negocio dunha minoría. E hai que saber que sí que hai alternativas a estes recortes, que o goberno podería recortar alí onde se están cometendo escándalos clamorosos. Recortar da subvención á Igrexa Católica, recortar do gasto militar e recortar do investimento á Casa Real en vez de recortar nos nosos dereitos. Mas a todas estas políticas, a todos estes recortes, hailles que sumar os impulsados nestes tres anos polo goberno de Núñez Feijóo, e que se resumen en 425 millóns menos para o ensino público, 2.000 profesores menos, supresión da gratuidade dos libros de texto, supresión de unidades públicas de bacharelato e de ESO, e aumento da subvención pública a centros concertados, inclusive a aqueles que segregan por razón de sexo. Ou seja, que levamos xa tres anos
con menos oportunidades para a mocidade galega, con menos calidade educativa e con máis negocio para o ensino privado que hoxe está fincado no noso país. Dende Galiza Nova, cremos que a xuntanza de hoxe entre o Conselleiro de Educación e os tres reitores das universidades galegas non vai provocar cambios relevantes na política da Xunta de Galiza. Valoramos positivamente o posicionamento dos reitores de Vigo e A Coruña contrarios á suba das taxas universitarias e tamén a posición do Consello de Goberno da Universidade de Santiago contra este decreto de recortes no ensino. Sería positivo que o Goberno de Núñez Feijóo tomase nota destas posicións e anunciara o seu rexeitamento a aplicar os recortes en Galiza e a presentar un recurso por invasión de competencias. Pero, sinceiramente, creemos que Feijóo volverá a antepoñer os intereses do seu partido, os intereses das galegas e dos galegos. As mozas e mozos non merecemos este trato. Temos ao frente un Partido Popular que nin sinte nin padece ante os nosos problemas e que a cada momento que pasa se convirte en máis problema que solución. A mocidade está a demandar un cambio nas políticas, posicionándose en contra de reformas e recortes, como xa vimos na folga xeral do pasado 29 de marzo e tamén onte mesmo nas manifestacións que percorreron Galiza polo 1º de maio. Conscientes desta situación, dende Galiza Nova convocamos, e a maiores tamén outras organizacións, unha folga estudantil para este 10 de maio. Baixo o lema "O ensino é un dereito, non un privilexio, non os recortes" do Partido Popular, temos en marcha unha campaña que incide na idea de que o ensino non pode ser entendido como unha mercadoría, non pode ser entendido con criterios de rendabilidade económica. Esta campaña xa chegou ao longo destes días a diferentes centros e pretendemos cubrir o conxunto do territorio galego con repartos e asambleas informativas de estudantes. Así mesmo, tamén temos convocadas movilizacións para ese mesmo día. Hai dous días fixemos públicas 10 de esas movilizacións e hoxe temos confirmadas xa 18. Imos a un bo ritmo, temos movilizacións en prácticamente todas as comarcas e seguiremos traballando para confirmar máis nos vindeiros días. Precisamente nesas 10 primeiras movilizacións, en Ferrol, na Coruña, en Santiago, en Vila García, Pontevedra, Vigo, Ourense, Verín, Burela e Lugo, haberá ese mesmo día asambleas de delegadas e delegados da CIGA e o remate sumaránse a estas movilizacións para confluir nun mesmo acto. Para confluir estudantes, traballadoras e traballadores na defensa dos dereitos laborais e sociais que tantas xeracións de mulleres e homes costou conseguir e que hoxe non estamos dispostos a perder. A maiores tamén haberá movilizacións en Noia, Arzúa, Ponteareas, Xinzo da Limia, Afonsagrada, Meira, Moaña e Ponteceso, así como noutros lugares que se irán confirmando nos vindeiros días. Por iso, facemos un chamamento á participación para que as mozas e mozos galegos e as súas familias secunden esta folga e amosen que non nos resignamos fronte a un Partido Popular que pretende hipotecar o noso futuro. E tamén anunciamos que se o Goberno do Partido Popular non rectifica, esta folga estudantil será só a primeira das medidas que tomaremos e seguiremos movilizándonos contra un ataque aos dereitos sociais sin precedentes e ante o que xa decía antes, o sacrificio dos dereitos da maioría para beneficio exclusivamente dunha minoría.